Ola a todos, os que nos seguides habitualmente xa sabedes que os da Lalá estivemos por un montón de sitios, pero ainda nunca viñéramos aquí, a esta zona espectacular entre Esteiro e Muros. Viñemos para coñecer a única charanga que hai nesta zona, fanse chamar Os Breas. Quen nos chamou foi Jorge, que é o único mozo, o único músico novo que hai nesta charanga, porque os demais xa levan moito vivido e son deses personaxes que, como din por aí, saben lepe. Está Germán, que ten 84 anos, músico desde sempre, aprendeu de seu avó, de seu pai, de seus irmáns, con eles formou charanga desde que tiña 9 anos e ata tiveron unha orquestra. Germán percorreu as festas todas da contorna e andando. Tamén está Maximino, que ten 82 anos e cando era novo tamén tiña un grupo que formado con seus 4 irmáns. Maximino é todo un personaxe. Repito, ten 82 anos e coida dun irmán maior e de 50 vacas. Aparte está Francisco, está Domingo e están tamén José, un ramillete de personaxes que están esta noite no Alalá. Chámanse, como vos dixen antes, a charanga dos Breas. Puntualísimos, cumpridores e formais como só saben ser os que naceron antes da guerra, uns músicos superprofesionais e, a pesar da idade, tamén incansables, con máis folgos cos mozos. Sabedes o paso firme e acompasado que levan neste pasarrúas, poñéndolle alegría ás festas patronais de Muros, espertando os veciños e invitándoos á festa, como levan facendo toda a vida. Cambiaron as festas, iso sí, pero os Breas non, seguen desfrutando destes momentos, porque se algo teñen en común estes homes do maior ao máis novo é que lles gusta a música desde nenos, e aínda hoxe para eles unha verdadeira paixón. A música para min é un bicho. É un bicho que me gusta moito. Sí. E non hai día que non colle o instrumento na man. Sempre me chamou a atención o día das festas dos gaiteiros que a mañán, as festas. E se estaba pendiente de irlos tocar, e se estaba desperto, e escuitando hasta que se alonxaban. E os que pasaban pola miña porta, pois, eran os tampudos daquela, cando eu era pequeno, e os Breas, e non pensei, eu estou tocando con eles. Fui a la Academia de Cabo, pero despois, cuando vi las gaitas, me gustaba muchísimo y abandoné. Y el capitán que daba la academia dijo, pero usted no sabe que es mucho más un cabo que un gaitero. Ah, sí, mi capitán, pero mi afición es gaitero. Con músicos tan entregados, como non vai ser unha delicia escoitalos. Ademais, teñen un repertorio amplísimo que inclúe desde as pezas antigas que tocaban os primeiros Breas, moñeiras, xotas, boleros, rumbas, tangos e pasodobres, as cancións que están agora de moda. Germán Brea, o director e quen dá nome á charanga, é de Esteiro, e Jorge, o máis novo, é de Louro. Os outros 4 componentes, Maximino e José, os gaiteiros, Domingo da Caixa e Francisco, o do bombo, son de Rois. Non teñen nada en común, nin a idade nin a procedencia, pero xuntos forman un grupo moi peculiar, unha charanga das de toda a vida. Mira, vaya grupo, non? Sí, home. É certo que a música debe os facer, non sei, revivir, estar mellor? Eu penso que sí, porque a da que teñen xa ves que están bastante ben. E non se queixan dos seus achaques cando van por aí? Non moito, non moito. Hai moito que andar, hai moito que subir e van moi ben. A veces empezábamos ás 9 da mañá a dar o recorrido hasta 1 da tarde, certo ou non é certo? Camiñando sempre. Sí. Estades como abuxos, eh? Como abusos, igual. E como os organizas? Porque non sei por que me dá que quen organiza un pouco é Jorge, non? Non, é cousa de todos, eu penso. Polo inverno ensayamos de vez en cando. Sí. E teñen moita ansia de tocar. Se quedamos ás 9 no sitio xa están ás 8:30. Quen ten máis ansia, eles ou ti? Eles, moita máis. Son puntuales? Sí. Demasiado. Bo, ti, el demasiado. Dos de 5 minutos antes, non? Bueno, Eu sempre media hora antes, como sempre.
Esta casa grande e cuidada como un palacio é a de Germán. Fixo a el cas súas mans e ca axuda de María, a súa muller, porque Germán foi albanel, pero sobre todo músico. Leva tocando casi 80 anos e nese tempo sacou dúcias de alumnos que o adoran. Empecé con él a solfeo. Os 6 anos. Sí. Todos os alumnos canto tuve foron de Milloinho, É un gran trompetista. Non é porque lle dije a cara dele, Era un trompetista, o Marcial, que os fomos, facíamos majas, E agora ainda íamos facer outra, porque tiño agora 84 anos, pero hasta sempre penso tocar igual, Sí, hasta sempre penso tocar. Daí por algo. E depois, O que veña. hazme tocar o enterro. Cando pensa en calquera momento da súa vida, Germán imaxinou sempre acompañado de música. Seu pai, Peregrino, seguiu á fronte do grupo que xa formara o avó, Domingos. Eran os Tampudos, que despois pasarían a chamarse os Breas. Xunto co pai estaban Germán e os seus irmáns, seguindo polas corredoiras en canto levantaban do chan o suficiente como para cargar cos instrumentos. Pola mañá tocaban como charanga e pola noite como orquestra. Unha vez contratáronos para ir tocar a Uruguai. Cando viron a prosperidade de Montevideo, que daquela era unha cidade populosa, decidiron quedar alá. Germán quedou 23 anos e formou outras orquestras. Xa vedes, toda unha vida de música que comezou cando apenas tiña 6 anos. Contalle cando ibas a andar a Fisterra. Que ibas cos Sí. zapatos amarrados ao pescozo e descalzos polo Eu mundo. empecé a salir a tocar aos 9 anos, empecé a estudar aos 6. E salín a tocar aos 9 anos, o clarinete, que ainda justamente tocando na Villeira, foi na Villeira. Iba tocando o clarinete na Villeira, non sabe, atrás do cura. Íbamos tocando. E como era tan pequeniño, non sabe, tropezoume o clarinete, que era máis grande que a mí, nunha sepultura, que estaba no chan. E caí en patas arriba, colleu o cura. Sí, pero íbamos tocar hasta C, Corcovión, e todo polo monte, camiñando polo monte, de zapatillas, e chorando, moitas choramos. E dixo, papá, pero non me aguanto máis. Bueno, mirá, saímos chegar, E depois xa nos acordamos lá máis. Se non vos acordades, contábanos. En aquel tempo tocaba sax, porque tocábamos todo o día, tocábamos hasta as 8 da noite ou 9. E depois viña caminhando a 3 da noite con un farol para outro sitio xa, sin vir a casa. E dormir, en canto non era hora de dar o recorrido, dormíamos encima dunha sepultura. Moitas veces cando íbamos tocar comentaban estas cousas e dicían Antonio que estuvera de bombeiro con nós, que era San Lourenço. Sí. E ele contaba, chorando, e dixía, cala, Germán, cala, non me digas a min, home, non me digas a min, que eu teño gastado os pés hasta a rodilla, me cago en Dios. Non che daban envidia os outros nenos que iban por aí a xogar, os mozos que iban a mocear? Na nosa casa o que había era música. E ensaiábamos todos os días, E todo eso compensaba? Na familia ganabades cartos suficientes como para eso? Para que os nenos pequenos foran a... Ganábase pouco, naquele tempo ganábase moi pouco. A mellor éramos, sin ir máis, meu pai 6, meu primo 7, e a mellor cobrábase naquele tempo cada un 3 pesetas ou 4 pesetas, nada máis. En todo o día, Aos nenos non vos daban nada, claro. Nos cobrábamos como as outras igual. Pero digo que iso quedaríase teu pai con eles, además túa nai, non? Ainda que cando tiña eu justamente 15 anos ou 20 anos, bueno, 20 anos non, pero de 15 anos, andábamos tocando por aí e vi que dalle os cartos a meu pai, todos. Sí. Sí, todos os cartos a meu pai. E despois el non vos daba nada para as vosas cousas? Bueno, daríanos a mellor un patacón, un patacón. Un patacón, xa casi non sabemos como eran os patacóns. É o que nos daba. Germán, que duro era todo eso, non? Era durísimo, Contalo así, estálo contando como algo duro para ti. Como foi? Eu conto totalmente como foi. Foi máis duro que divertido? Máis duro que divertido, sí, señor.
E para ser un bo caixeiro e un bo bombeiro, que hai que ter? Que é o principal? Pois tens que non vais a aprender só, tens que ir a un mestre que te ensine como tens que facer, non? Pois non sei, é que parece que cando vas a unha festa todo o mundo colle o bombo e dalle como se fora moi fácil. Pero hai que saber dalle, que non é dalle para adiante así daquela. Ai, amigo. Se vas a patadas para engordar, hai que saber como hai que dar as patadas. Iso é certo. Non sei, así que... E na caixa o mismo, non, Domingo? Na caixa tamén. Non é tan fácil así como parece. Non, fácil non é, eu ainda estou a aprender. Onde estás aprendendo? Eu creo que sí, porque cada vez aprendes máis cousas. Bueno, pero temos todo o tempo do mundo para aprender, non? Mira, Francisco, ten hasta os 105 anos. A mí non me queda moito que... Hasta os 105, non? Porque Francisco vai vivir hasta os 105. Falamos de que Francisco foi un día un mejo, non foi? Sí, foi un mejo. E o home mirou para min e díxeme, canto anos tens? Daquela tiña 50. E díxeme, pois, quedanche 55 máis. Ti botas 105 anos. Será verdade? Eu, a ver. E como calculou? Eu? Sí. Pois díxeme así mirando para min. Bueno, Pero eu non creo, Sí que o crees. Non creo, non. Crees. A mí nunca me deu a cabeza, Nunca lle deu a cabeza, quer decir que nunca tuveches un dolor de cabeza? Nunca. Nunca che doeu nada? Nada, nunca levei, tomei unha pastilla. Claro, ese ritmo tamén che calculo, é uns 75 polo menos. Vinde. Está seca, como lle canta tanto sol. Este é agora o día a día de Francisco, o home feliz. Mirar polos animais, apañarlles un pouco de erva, picar unha pouca leña. Vive encantado. E claro, estar tan contento é boísimo para a saúde, tanto que este home confesa que nunca lle doeu nada. Será que despois do que leva traballado, isto para el é un recreo. Mas tipo Holanda, a la bona de Dios. E che alá, os 6 días xa encontrei traballo. A machada corta ben, Dios. Eu todavía fui un camarero, sin barco de pasaje. Eu dei a volta ao mundo 3 ou 4 anos. Menos a Argentina e depois fui a todos os sitios do mundo. Aí a Cuba tampouco non fui. Pero depois xa, bueno, cando me daban as vacacións, viña de vacacións e naquele tempo tiña que ir. Hasta que me chegou o tempo de retirarme. E gustaba a mí porque tiño moitos compañeros lá en Holanda, moitos. Podía estar en calquer lado, porque ao estar jubilado, pois, manda chocar-te onde esteas. Eu non sei como é que cada un onde nace, eu que sei. Eres un home feliz? Sí. Vale, pois agora que temos diante un home feliz, en que consiste a felicidade? Que é ser feliz? Pois sabes, levarse ben ca familia, non ter aquel ningún, san como estou eu, pois, estou, que máis queres que te diga, porque, digo, ben, estou como a compañía é boa. A compañía como se chama? Sabina. A súa Sabina, a muller coa que leva casado 53 anos. Pasaron moitas cousas xuntos e tiveron que superar momentos moi duros, como a morte dunha filla que lles deixou 5 netos aos que criaron eles. Pero a casa de Sabina e Francisco é alegre. Ten sempre as portas abertas para todo o mundo e o máis normal é que nas xuntanzas cos amigos da charanga acaben facendo festa. Xa os vedes, queden para ensayar ou para tomar unha cervexa, sempre acaban tocando e cantando. E así levan toda a vida. Non deixaron de tocar nin en Holanda, onde estiveron os 3 emigrados. A estas alturas da vida, a música, máis que unha afición, é xa plena dedicación. A non nos sabían dar a medalla do traballo, que somos todos vellos. Dá o traballo. 84, 74, 76, ou así. 76. 67. Mas a 1800, 80 e pico. O que pasa é que nos gustanos tanto que a nós, vimos o mellor de por aí de tocar, paramos por aí nunha tocada, que esa, se fai falta tocamos un par de horas seguidos sin parar. O problema é que para tocar tanto tempo hai que ter repertorio e para iso non queda máis remedio que ensaiar. Así que vela e van, rumbo a Esteiro, no Arosa de José, que se estira para levar a Domingo, a Francisco, o bombo, a caixa, as gaitas e aínda falta Maximino. Eu son os que traio de Roi pa aquí. Encargaste un pouco de Maximino. Hombre, A Maximino, afeítalo. claro, bueno, se lle fai falta un día feite non costoume moito traballo, pero bueno, ao final conseguín calalo abaixo, Eu estou no meu traballo, estou sin afeitar. Hai que vir agora mesmo. Alas, estou preparada a chaqueta.
Andaxa. Ese non vai sin afeitar. Ese non vas sin afeitar. Así afeitar, damos vergonha. Facedes boa parella vos dos, O grande e o pequeno. Eu cando imos así por unha acera fago por ir pola carretera, para que ele vaya polo alto, para que pareceu un baixo igual. O que ten Se eu moitísimo vou medo... por riba da acera e vai por baixo... Pilar, o que ten moito medo é que vai sempre arrima. Dime a miña, arrima te va aquí. Ven, un coche, vai te levar. Que vai levarme, aí un coche non arrima tanta a beira. Bueno, vos cando ides a tocar, sodes os que ides diante. Sí. Sí, nós somos los de diante, sí. Cal é a parte máis divertida? Cando non hai que andar moito nas alboradas. Ai, amigo. Cando hai que andar moito. É que en todo o sol. Vou ao silo para as vacas, ao silo de milho. Todos os dias, um pouco, 20 capachos mais ou menos, para que lhe tire para as vacas. Porque isto está as vacas mais mantidas, com milho. O doutor tinha 4 matas ou 5, e agora não tem mais que 1 ou 2. E antes corria muito, mas agora nessa mata mais que aqui pouco a pouco. Pouco a pouco vamos indo. Tengo 82 años. Sí. E iso que quere dicir? Soy un viejo, hombre. Como? Que vas a ser un Se vello? dice la cosa, un perro viejo. 3 cosas en la vida: salud, dinero y amor. Amén. Sí. El que tenga estas 3 cosas puede dar gracias a Dios. Mira, ti salutes. Sí. Dinero está en la chaqueta. Os cartos están na chaqueta. E amor? Andamos, bueno. A ver, No quiero porque, como dice el otro, estoy servido. estás servido? Claro. Ah, bueno, pero mira, ti quedaches solteiro, pero as mozas gustabanche. Pero tenía que trabajar en la tierra y coger la pota, que se dice. Y yo estoy bien en mi casa. E dicíasme que desde o palco que se vía, desde o palco que se vía. Había cada cosa que... Que vías? Que vías ti desde o palco? Buenas chicas, buenos bailadores. Vía. E cando vías unha boa moza, que? Vamos a ver si quieren bailar conmigo. Iba a sacar a bailar? Sí. E non contaches ningunha que che gustara tanto como para casarte con ela? Quería que me casara así ella. Y yo la quería muchísimo. Tiñas unha moza? Pero no tenía tanta libertad. Yo quiero la libertad. Ah, ti queres estar libre. Claro. Ah, claro. Vamos a mentir. Después es otra cosa. Hay que entenderse. Ya le labraba atrás la cola, que se dice. Antiguamente eu labraba as terras con as vacas. E cos bois, temos bois. Nesta casa sempre houve bois. 2 ou 3 parejas. Conforme rompo o día, eu estou aqui vigilando se morreu alguna, se está viva ou enferma. Mas cando me levanto, se tomo un pouco de leite. Canto na pota un pouco de leite, tomo, con a cuchara de azúcar, un pecinho de pan, e tira para adiante.
É moi boa cousa que o leite non soba a cabeza como ao viño. O leite é moi bo. Hai que traballar, senón a vaca se non poden comer. Hai que correr. Tú ves, vives? Este home é sinxelamente increíble. Ten 82 anos e que enerxía. Ten as vacas coitadísimas e firmes como no cuartel. Bótalles o pienso, vai ao silo para elas, sementa o millo para alimentalas e leva ao prado. E atención, porque ata hai uns anos dirixía subido nun cabalo como un auténtico cowboy. Un vaqueiro, pero galego, iso sí, e músico, tanto que nin enriba do cabalo soltaba a gaita. E conducíalas tocando a gaita? Pues te voy a decir la verdad. Si tocaba la gaita, el caballo era una bestia. Tenía que ir suelta, hacer lo que la gana. Yo iba teniendo suelta. Sí, claro. Pero si quería el caballo, me tiraba. Claro. Y lo ves, no llevaba nada. Saltó un perro a la carretera, se asustó. ¿Sabes qué? Empezó a correr por la carretera abajo y dijo, me va a matar contra un coche si viene. Pero yo vi un campo, me tiré abajo. La bestia siguió y el que me ve que me dio vuelta y va a mirar a ver lo que me pasa. Pero después de este salveño, vai, vendila y no quise pasar nada. Alá que... Porque ahora xa teño 4 días e dixo, calquera día embárcame e veño non quero embarcar. Non queres embarcar? No. Pero tiñas que estar na praia, Massimino, descansando. E as vacas mirando... Hai que tener cuidado. Tanto se va para arriba como para abajo, Si comemos... Esa é unha gran verdade. E ainda coidas de teu irmán tamén. Sí. Que ten 92. Antes de ir para aquí, unha taza de leche con 2 cucharadas de azúcar. Se quiere pan trigo, E quen te coida a ti? Aí esa cosa non se sabe despois, despois. Era unha diversión, ademais de ganar os cartos. É divertímonos tamén. Eu non podo andar por aí adiante para dar unha volada, porque tiene 92 años. E eu lo tengo que cuidar, darle de comer, e agora non trabaja. Hai que darle de comer. Lo que tiene de bueno é que tiene unha pensión. E de la pensión va comendo. Dos 6 irmáns, os 3 máis novos, os 3 máis vellos estaban servindo a Franco en el ejército. E los 3 máis novos estábamos aquí. Entonces el más viejo dijo, vamos a formar un gaitero. Y llamó a un maestro y aprendemos los 3. Benedita Gaita, el más viejo. El del medio, la caja y yo el bombo. Empecé con el bombo. 3 años seguidos. Y yo toqué el requinto después. Él tocaba el requinto, el más viejo. Y yo la gaita. Y fuimos aprendiendo y formamos una requinta. Ti eres bo gaiteiro? Eu sei que sou bo gaiteiro, pero o mundo é o que di se é bo ou malo. É o mundo que di? Que bo indo, ainda. Que vas indo? Claro, Que di o mundo, José, que di o mundo? É moi bo, que é moi bo, Ti ora tocas a gaita canda él na charanga dos Vou dedos. decir que está aquí. Toca. Pero non é tan bo como a min. Non. O mellor para a muller mellor. Casi seguro, Sí. Casi seguro. Ahora, como gaiteiro, ganaslle, non? Vamos indo. Cantas gaitas tes? 3. É máis a que non se contaba Sabía eu. Cando fixe unha pregunta, dixen, xa sei o que me vai contestar. Xa sabía outra que te iba a contestar así. Cando vas ter vacacións? Eu non quero vacacións. Xa vou sempre cas vacas. En vez de vacacións, ti vas cas vacas. É máis, predicando. Todos os días. Por iso lle dou a veces.
O gaiteiro vendeu a gaita, pero non vendeu o dedo, xa por si nos entendemos. O dedo está aí. Practicas todos os días? Todos os días, todos os días, todos os días. Se non é a mañá, a noite, eu miro se a gaita toca ou non. Porque cando vai moito aire e seco, faz imposible. Secan as palletas, seca o fol, perde. Pero están tocando, non, está suave, que está de... Sabes o que ten? Que se ir ás 4 da mañán, é capaz de andar a tocar, polo medio da aldea, andar a tocar a gaita. Todos a dormir, e ele dando alboradas á mañán, ou mellor ás 4 da mañán. Levantaste ás 4 da mañá para tocar a gaita? Eu vou tocar daqui a 2 ou 3 da manhã. Manda-lle unha de gaita por ali. E chega a casa vou tocando. Entón, aquí chegou para saber. Para saber que chega a moar. Se non saben, estaban dormindo. Quem sabe que hora van? Pero... Pode ser ás 4, Para que se enteren todos de que chegaches á casa. Que chegas. Para que non digan, Maximino que hora chegaría. Non, Maximino chegou ás 4 que... Non é que non vai a ninguna parte. Pode ser ás 2, pode ser ás 3, pode ser ás 4. En pleno inverno, nunhas brañas sacando erva, que non lle entra o trator, saca as botas e os zapatos, e remanga o pantalón hasta aquí, e non colle catarros, nin colle gripe, nin colle nada. Isto é irrompible. Os breas foron un pouco os que dominaron, non? O tema musical aquí nesta zona, porque polo que me estás dicindo, a parte da charanga, da orquesta, seu pai, seu avó, os irmáns... Eu, cando era pequeno, eu acordábame deles vir a Louro, porque xa me chamou a atención esos gaiteiros, e estaba pendiente. O sea, que todos os rapaces da zona, os que admiraban eran os breas, claro. Claro. Si os breas eran os beiros, é o que había. E quen eran mellores, os breas ou os beiros? Bueno, había competencia e ganábamos sempre os breas. Porque un día fomos tocar aí a Serres, hasta que o día estrenamos un traxe novo. E os beiros se levaron a propósito para a competencia, non? E se vim para arriba do palco, e cando nós descansamos, vim para arriba do palco, e non quixeron beixar, tú cuidado, para si botar para baixo, que non querían celos, non? Estaban picados. E xente os breas, e eles picados, non? E botaron a Guardia Civil para baixo, e non salían do palco, non? Seguides respetando parte do repertorio dos breas ou... Sí, hai temas moi antigos que tocamos, pasodobles e muñeiras, de todo un pouco, pero hai temas moi vellos. Temas que veñen de onde, Germán? De teu avó xa? Mas ben de meu avó e de meu pai. Ahora, de repertorio, cando foi hora desta de Xeran, cambiamos moito. E as festas tamén cambiaron moito. Si, cambiaron tamén. Xa non é o mismo, agora hai que competir con moitas máis cousas, non? Está todo cheo de gaiteiros, de charangas, está todo cheo. Pero iso é bo tamén, non, Jorge? Claro que é, eu penso que sí. Na zona de Muros hai agora máis músicos e Jorge está plenamente convencido de que iso é fantástico. Por algo el mesmo dá clase desde hai anos aos rapaces de Louro, a súa parroquia. Con eles formou esta banda de gaitas e comezou pola casa porque ten a 3 sobriños tocando con el.
A Jorge coñéceno todos no Concello, porque ademais de tocar co grupo e ca charanga, ten un traballo importantísimo, traballa na ambulancia do 061. O caso é que non para de facer cousas, algo admirable porque grazas ás gañas de persoas como el, que ademais aman tanto a música, xa non hai dúbida de que a Asociación dos Breas está garantida. Longarela é un grupo que ten 6 anos, os componentes son meus sobrinhos 3, e os outros son os rapaces dali de Louro. Este é Sergio, é un dos sobrinhos, o máis pequeno, e este Javi, o máis maior, este é meu afillado. Sin duda, para min, de todos os que vin, é o que mellor redobla no tambor e todo. Eu empecé porque non había bombo primeiro de nada, eu quería que se desfixera o grupo, porque o meu tío non paraba de insistir. Os meus sobrinhos xa me teñen collido a Julia de marear e portanse regular, pero, bueno, ben, vale a pena. Gustalle exigir, porque se non exigen, moitos xa pasan ou xa tal. Pero despois, no fondo, fai yo porque lle gusta. Con 16 anos e 18 que teñen algúns, pois xa levarán 10 anos tocando ou así. O sea que hai boa madeira para de gaiteiros. Desde logo que teñen madeiras de gaiteiros, porque a pleno sol xa podedes imaginar a calor que están pasando e nin por esas deixan de tocar co mesmo ánimo. A Jorge encántalle poder tocar con rapaces de 8 anos como algúns dos seus alumnos e con homes de 80 como os seus compañeiros dos Breas. Duns e doutros aprende cousas diferentes e o certo é que tanto os novos como os maiores o queren moitísimo. A dúbida está en como prefiren, como gaiteiro cheo de sentimento ou como virtuoso do saxofón, porque tamén toca o saxofón. Faiseme un pouco raro verlo co saxofón e tal, pero moi ben, a verdade é que lle dá todo. Tanto acordeón, a saxofón, a todo que lle boten, é un artista. Aprendo moito porque teño un repertorio pero moi amplísimo, e de cancións moi... O sea, eles teñen 80 e pico de anos e cancións que eles tocaban cando teñan 10 e 12 anos. O sea que temas antijuísimos. Vamos, que non teñen partitura ni nada. Unha fonte de música. Cando tocaban o gaiteiro, cando iba para o baile, que non iba para aquelar. E eu podia sempre ao lado do gaiteiro, a escoitar como tocaban, escoitaba como tocaba a bomba, a caixa, toda a caixa. Tiña un primo meu que comprou unha gaita e eu quería ser gaiteiro. Pero depois faltaba yo da caixa, e máis do bombo. E dixo-me a mí, ti tens que tocar a caixa. Dixo, como tocar a caixa, sí. E vai, despois compramos unha caixa, o son da man. Bueno, son da man o terceiro, xa. E empecé a tocar a caixa. A música sirve tamén para recordar moitas cousas. Sí. Para recordar moitas cousas. Además, a olvidar as penas tamén. Olvidar as penas tamén? Tamén, sí. É como unha medicina, logo. Sí, é unha medicina. Olvida as penas tranquilamente. E para estar san e forte tamén. Tamén. Ainda me deixou o médico en Santiago outro día que dixía a muller: Lorenza, a pessoa me saca de tocar, que non quere que vai tocar máis. María, deixe de tocar, que en canto vai tocar te some.
Non hai dúbida, a fórmula é sempre a mesma. A máis música, menos achaques e máis alegrías. A proba vímola en dúcias de alalás e músicos como estes que non se cansan nin nos pasarrúas máis longos. Só necesitan unhas tapiñas para repoñer forzas e para comentar as incidencias do camiño e xa están novos para seguir tocando. É bonito comprobar o ben que o pasan e a camaradería que teñen entre eles. Case nos dan envexa. Dan ganas de aprender a tocar algún instrumento só para formar parte dunha charanga como esta. E se algún de vos se anima, quizáis poida pedir praza nos breiros de Esteiro. Iso sí, é indispensable saber música e ter moita trécola. Cantar non cantaches nunca? Toca máis can. Fai dúas cousas a vez. Cantabas tamén? Tía, non está sempre agarrando para cantar, Non me vas a cantar nada? Escoita. Carrascal, carrascal, que bonita serenata. Carrascal, carrascal, que me está dando la lata. Non me dirás a min, ou? Non lle digo máis, senón... Pois agora che dou máis a lata.